Bueno, pois eu son Mercedes Fernández, son psicopedagoga e asesora formada en disciplina positiva para familias. Estamos aquí en Lalín con este taller na Escola de Padres, na Escola de Familias, para falar sobre educación en positivo, dar outro punto de vista para educar aos nenos, outro punto de vista diferente á educación tradicional, basada no respeto, a amabilidade, o cariño, os límites e as normas. Veño aquí para que a xente se vaya con unhas ferramentas básicas para o seu día a día, non só no trato cos seus nenos, sino tamén, pois, no trato cotidiano cos seus iguales. Este tipo de cursillo es eficiente y muy bueno para que podemos mejorar o ambiente familiar, tanto com os hijos quanto com sua pareja e tal, essas coisas. Há que haver uma conversação, um bom ambiente para que as coisas se arreglem e seja bueno para as duas partes. Nos desplazamos aquí a Melide durante estas jornadas para hablar con las familias sobre educación en positivo, educación respetuosa. Acabo de asistir a un taller donde nos facilitan algunas herramientas sobre cómo debemos ser en cuanto a nuestros niños, pues cómo manejar la conducta de nuestros niños, que sean positivos siempre. Y muy bueno estado. Bueno, la valoración que le doy a este tipo de actividades es bastante buena, muy buena. Nos ha servido para todos los que hemos asistido, que todos tenemos hijos, y bueno, me voy muy conforme con la valoración del curso. Para que en su día a día, pues si de vez en cuando se acuerdan de lo que yo les vine aquí a contar, pues mi objetivo estará cumplido. Bueno, eu chámome Natalia Ferreiro, son a coordinadora do programa Escola de Pais. O principal obxectivo do programa é proporcionar ferramentas a nais e pais para mellorar as relacións parentais e a comunicación cos seus fillos e fillas. Abordamos tres áreas principais, que sería a mellora das habilidades da comunicación, a xestión emocional e manexo de conflitos e a educación nas novas tecnoloxías. Estes talleres levámonos a cabo en Lalín, Melide e Lugo. Exacto, no, yo sé que ahí eso todavía, o sea, hasta que Eu creo que o que sacan en positivo é mellorar esa comunicación cos seus fillos, e aprender a resolver conflitos diarios con eles, que tanto surxen nas edades máis tempranas como despois na adolescencia. Bueno, creo que lle sirve, dámoslles moitas ferramentas para levar a cabo ese proceso con eles. Asistí a la escuela de padres, fue una experiencia nueva para mí. La verdad fue, en el momento que me llamaron, pues como que dudé así, pero como que el nombre me sonó y dije, bueno, voy a intentar a ir para ver de qué se trata. Me parece bien que Caritas organice este tipo de actividades, son muy nutritivas. Creo que foron 8 sesións moi productivas, as evaluacións que fixeron as familias así non lo indican, que aprenderon moitas cousas, que, bueno, deixaron atrás patróns educativos, bueno, que están anclados no pasado e nas súas vivencias. Bueno, para min foi moi productivo, espero que para eles tamén, e que se leven, bueno, pois outra visión de como tratar aos nenos con respeto e cariño e dentro dunhas normas e uns límites que teñamos todos claros, tanto os nenos como as familias.